Pilar, bueno, boa tarde, antes de nada. Gustaríame preguntarche pola túa estadía aquí na Aula Castelao hai uns anos. O primeiro que teño que lembrar, se mo permitides, é que eu herdei o cariño a Pontevedra por vía xa directa de xenética da miña nai, que estudou aquí nesta cidade e pasou tempos moi agradáveis da súa vida. De maneira que a Pontevedra, como digo, xa lle teño un cariño xenético. Efectivamente, foi moi grato para min, claro, nun ano do século pasado, coido que foi, intervir na Semana de Filosofía Castelao, na Aula Castelao, máis daquela nunha mesa redonda de deputadas do Parlamento Galego. E, desde logo, coido recordar que se trataba de unha exposición directa e monográfica sobre políticas dirixidas ás mulleres ou, máis grandilocuentemente dito, sobre políticas feministas, onde cada quen expuxemos a nosa posición. Eu tive a honra naquele momento, en concreto no ano 93, coa creación xa consolidada no ano 94, de conseguir a creación da Comisión para a Igualdade e para os Dereitos das Mulleres, que foi das comisións non permanentes, das comisións de estudo e de investigación, pois foi a que reuniu un painel ou un abano máis amplo de representacións sociais de toda a Galiza. Así que, naturalmente, é moi grato para min voltar a esta cidade, celebrar a 41ª, coido que edición deste acontecemento, deste evento cultural fundamental, coido, non só nesta cidade, senón para toda Galiza, e moi feliz tamén de poder contribuir, se é que o dou feito, a esclarecer pois algúns pormenores relativos á nosa institución máis identificadora, claro está, como galegas e galegos, que é a lingua. Así que, coa mellor disposición e, como digo, pois feliz de estar aquí de novo. Bueno, pois moitísimas grazas pola nosa parte porque veñas, porque sempre nos gusta estar contigo aquí, que veñas e que acudas aos nosos relatorios. Se che parece, vamos á mesa para estar un pouquiño máis cómodos e comezamos. E vouche dirixir unhas palabras de dedicatoria a ti. Ascendemos. Ben, pois como lles dicía, vamos inicialmente a uns minutiños facer unha pequena recensión sobre a figura que nos acompaña hoxe en día, que é Pilar García Negro. O primeiro que teño que dicir é que realmente sobre Pilar García Negro podería dar unha conferencia perfectamente dunha hora sobre a súa traxectoria vital, sobre a súa obra, sobre o seu pensamento, etc. Non? Pero, bueno, ela vai nos dedicar unha reflexión sobre da nosa lingua. Quen é Pilar García Negro? Penso que todos sabemos quen é, non? Pero, bueno, é profesora honoraria na Universidade da Coruña. No seu momento foi presidenta da Asociación Alexandre Bóveda entre os anos 83 e 87. Unha das máis coñecidas deputadas no Parlamento da Galiza, que exerceu o seu cargo entre o ano 1989 e 2003. Entre as súas propostas, como ela xa dixo, levou adiante a Comisión para a Igualdade e os Dereitos das Mulleres e tamén promoveu as reformas da lei diversas reformas da Lei de Normalización Lingüística,
tan importantes e tan necesarias. É colaboradora da Asociación Sociopedagóxica Galega, da SPG, da Mesa pola Normalización Lingüística e da Asociación de Escritoras e Escritores en Lingua Galega. Colaboradora habitual en moitísimos medios de comunicación nomeadamente galegos e fundamentalmente en Nós Diario. Tamén forma parte do padroado da Fundación Rosalía de Castro e entre as súas obras destaco, habería que estar aquí pois un longo rato, pero penso que é mellor escoitala a ela que a min. Destacaría pois a súa tese O galego e as leis, a aproximación sociolingüística e o valor da lingua galega, evidencias e necesidade, que é, digamos, o título da conferencia que vai, do relatorio que vai brindarnos hoxe. A súa obra céntrase en numerosos persoeiros intelectuais, autoras e autores da nosa lingua, como non podía ser de outro xeito, Castelao, Carballo Calero, Uxío Novoneira e, por suposto, Rosalía de Castro. E hai dous conceptos que eu, digamos, subliñaría da súa obra, do seu pensamento, que marcan, penso, que a súa traxectoria, que son, por unha banda, o feminismo tan importante, tan necesario, e, por outra banda, a nosa lingua. Sen máis, deixolles coa palabra de Pilar García Negro, O valor da lingua galega, evidencias e necesidade. Como xa dixen na entrada a este magnífico teatro principal na compañía de Anxo, do profesor Anxo Raxó, pois é moi grato para min de novo partillar esta día con todas e todos vostedes na cidade de Pontevedra en este foro que o foi, que o leva sendo desde hai moitos anos, ao tempo que foi faro. Coido que quer combinar estas dúas condicións, se me permiten a paronomasia foro e faro. Se me permiten tamén vou comezar a miña exposición polo final, para aclarar, tal e como figura no resumo desta miña intervención, esa homofonía que practico con dúas palabras galegas de pronuncia, por tanto, de fonética semellante ou igual, máis de significación, de semántica absolutamente diferente. Valor con B e valor con V. Porque ese, por iso digo que comezaba polo final, vai ser para todas e todos nós, as galegas e galegos de hoxe, coido que para os nosos descendentes tamén no futuro, ou polo menos no futuro inmediato, un dilema ao que nos temos que enfrontar. Considerarmos a nosa lingua un valor con B é sinónimo, como saben ben, de mofo, de esa capa ou esa pátina que pode caracterizar moitas antigüidades, mais cun valor, claro, moi limitado. Entre valor, por tanto, o idioma como valor con B ou valor con V. Se é valor con V, se é valor con B, xa caracterizaremos, que se trata, efectivamente, iso témolo correntemente, diariamente distribuído, tanto na vida política autonómica oficial como en todas as terminais mediáticas, o tesouro da lingua, a concepción da lingua como patrimonio, como se fose efectivamente unha riqueza artístico-monumental ou de carácter histórico, como unha antigüidade, como a lingua de Rosalía de Castro, para nobilitala, para lle engadir un valor nobilitante, mas non necesariamente actuante e operativo na sociedade actual no século XXI,
ou a lingua dos nosos ancestros, dos nosos avós, ou aínda tamén con profusión a reclusión ou a especialización do galego en contextos e máis en situacións de vida agónica, como é a agricultura galega, agónica no sentido etimolóxico, por tanto, de loita pola sobrevivencia, cunha caída brutal no PIB galego nos últimos 40 anos de 40 pontos, nada menos, e a asociación, por tanto, a algo que hoxe xa é, desgrazadamente, infelizmente, marxinal ou diminuído na economía galega, ou ben, naturalmente, aos vellos, á xente de idade. E aínda podemos engadir tamén a concepción do galego, da lingua galega, como locativo. Poden ler en artigos escritos en español con toda naturalidade e con toda frecuencia, pois, como decimos en Forcarei, por exemplo, ou como dicía meu pai, ou como se dicía antes na aldea. É dicer, esa hiperlocalización, esa concepción do galego como algo locativo e algo naturalmente vinculado á aldea ou a unha vila pequena. Ou ben, xa por acabar con esta restra de exemplos, a concepción da lingua galega como un embelecedor estilístico, como un enriquecedor estilístico. Observen articulistas, editorialistas, comentaristas, xornalistas, cuxa habitualidade é a práctica única e exclusiva do español como lingua de comunicación nas súas colaboracións, mais que non teñen problema en dizer, claro, es que isto, tal e como ha sido concebido, es unha desfeita. É dizer, a utilización ou outro tipo de palabras ou de expresións ou mesmo de refráns, de paramioloxía que resulten efectivas, que resulten rechamantes, porque parece ser que efectivamente esnafrarse pois é moito máis, para estes comentaristas, moito máis expresivo que darse un batacazo, poñamos por caso, ou, en fin, poderíamos engadir moitísimos máis exemplos. De maneira que ese dilema, por iso falaba do final, valor con B ou valor con V. Se nos apuntamos á segunda posición, pois naturalmente temos que definir que tipo de valor. Valor de uso, valor de cambio, valor de transferencia, e temos para iso que definir ou contribuirmos a definir cuestións básicas, porque efectivamente, tal como nos ensinaba a aritmética infantil, ou polo menos a aritmética infantil dos meus anos de nena na escola, na aritmética elementar, todo problema mal planteado, por moito que as operacións internas, as operacións consecuentes se realicen ben, pero vai dar un resultado equivocado, porque está, o que sexa, a ecuación ou o que sexa está mal planteada. De maneira que, antes de propor alternativas, temos que concordar, por iso falo de evidencias e de necesidades, pois nun diagnóstico que sexa documentável e que sexa respeitoso coa verdade empírica. Entón, o primeiro, co permiso de vostedes, que quería eu aclarar é a utilización vulgar, mediática e, sobre todo, xurídico-política de nocións como lingua común,
conflito lingüístico, inmersión, plurilingüismo ou normalización. Entón, imos para iso facer unha necesaria aclaración semántica, porque hai confusión tanto vulgar cos compañeiros e compañeiras organizadores a quen xa transmito todos os parabéns desta Semana de Filosofía da Aula Castelao. Hai uns minutos no xantar comentábamos que ten a súa lóxica que todo o mundo, a nivel vulgar e extendido, teña unha idea sobre a lingua. Todo o mundo opina ou ten ou cree ter unha noción. É totalmente lóxico, porque xustamente a lingua é o ben humano democrático absolutamente máis definidor da especie humana, máis igualitario. Xa a lingüística soviética hai moitos anos aclarou que, claro, a lingua é estrutura, non é superestrutura, de maneira que na creación e no sedimento e no depósito lingüístico e na práctica social e cultural que ela permite, que a lingua permite, pois hai, naturalmente, intervención de todas as clases sociais e un sedimento, como digo, que continúa. Este esclarecemento semántico afilio a un titular que en plena Guerra Fría, nos anos 50, pois apareceu no New York Times, como digo, en plena Guerra Fría. É exactamente, dicía Semantics, a Red Weapon in War of Free Enterprise. Nada menos que a semántica, a arma dos roxos na guerra contra a empresa libre. E entón nós imos facer uso, no sentido contrario, desta sentenza. Ben, comezamos entón polo conceito de lingua común. Como é ben sabido, a nova dinastía borbónica que releva a dos Austrias na monarquía española nos primeiros anos do século XVIII importa do Estado francés fortemente centralizado toda unha maquinaria legal españolizadora que tenciona por primeira vez reforzar de jure o que de facto xa viña funcionando na práctica institucional da monarquía española absoluta, claro, desde os reyes católicos, polo menos no caso do galego. Entón, os decretos asinados polo rei Felipe V, o primeiro da nova dinastía, a partir de 1707, son ben explícitos. He juzgado por conveniente reducir todos mis reinos de España a la uniformidad de unas mismas leyes, usos, costumbres, tribunales, gobernándose todos por las leyes de Castilla. Máis especificamente, aínda, en las escuelas de primeras letras e de gramática non se permitan libros impresos en lengua catalana. Estamos nos anos na guerra contra Cataluña. Escribir ni hablar en ella dentro de las escuelas y excepcionalmente aprendan la doctrina cristiana en nuestra lengua, que por estos y otros medios suaves se irá haciendo común en el Principado. Aínda ou xa existe o recurso á excepcionalidade por razón de grande atraso. Ordena que sea practicado desde luego las leyes de Castilla, así en lo civil como en lo criminal, actuando en lengua castellana, a reserva de aquellos lugares que por su miseria y situación en la montaña, en que sea justo se dispense esta condición hasta que la comunicación y el trato frecuente haga menos difícil y costosa su introducción en ellos. Ao longo do século, en concreto a Real Cédula de Aranjuez, o 23 de xuño de 1768, xa sob o reinado de Carlos III, o que pasa na historiografía española por ser a daíl da Ilustración e da modernidade,
pois xa na súa disposición sétima estabelece: finalmente mando que la enseñanza de primeras letras, latinidad y retórica se haga en lengua castellana, generalmente, donde quiera que no se practique, cuidando de su cumplimiento las audiencias y justicias respectivas, recomendándose también por mi consejo a los diocesanos, universidades y superiores regulares para su exacta observancia y diligencia en extender el idioma general de la nación para su mayor armonía y enlace recíproco. Estas palabras, lingua común, armonía e enlace recíproco, son as que esa modernidade supremacista, esa modernidade española, emprega para reforzar no ronsel, como digo, da revolución da monarquía absolutista francesa, a prescripción de unha única lingua e a proscripción de todo o que estorbaba das outras linguas que estorbaban a este unitarismo. Podemos tamén lembrar, adiantándonos algo no tempo, como a Revolución Francesa non corrixiu en absoluto esta tendencia, senón que a exacerbou. Para os revolucionarios franceses, como Abate Gregoire, por exemplo, as linguas que non eran o francés, símbolo da nación, da modernidade, do progreso e da liberdade por decreto, pois eran farrapos medievais. E claro, aí entraban o catalán, o euskera, o gascón, o alsaciano, o bretón, por suposto, quero dizer, todas as linguas do hexágono como unidade política diferentes do francés. Ben, esta legislación é clara e elocuente. A unidade é precisa tanto na lingua como na moeda, porque a primeira, dice, porque la primera es el signo común con que se explican los actos nacionales y la segunda es el signo universal del valor de las cosas en el reino. Ben, a partir da creación da Real Academia Española en 1713, tamén copiada da francesa, imos asistir a unha intensificación continua de tipo legal, xudicial, administrativa, militar e política. E aí podemos seguir todo un ronchelo ou toda a secuencia legal até culminar, por referirmonos a algo vixente nos nosos días, a Constitución oficial, a Constitución actual. A Constitución actual de 1978, como saben, establece no punto 1 do artigo 3 que a respecto da lingua, do castellano ou español, todos os españoles tienen el deber de conocerla e el derecho de usarla. E no punto 2 establecese que las demás lenguas españolas serán tamén oficiales en las respectivas comunidades de acuerdo con sus estatutos. Os estatutos, quer dizer, aquí xa temos unha contradición ab initio na letra legal, porque unha concesión de deberes e de dereitos absolutamente universal e totalizadora para todos os habitantes, todos os vinculados por única nacionalidade legalmente outorgável e legalmente existente que é a española, vinculados a esta obriga, iso xa vacía de contido ou inhabilita calquer prescripción estatutaria ou autonómica posterior. Con todo, os estatutos de autonomía establecen o carácter, e o noso en concreto, o carácter de lingua propia. É unha das primeiras medidas en 1982 do primeiro goberno do PSOE, como digo, no outono de 1982, foi a impugnación perante o Tribunal Constitucional de varios artigos da lei catalá, da vasca e da galega. O Tribunal Constitucional, o Alto Tribunal, conclúe nunha tautoloxía,
porque di, é dizer, estes estatutos, a maneira en que o facía a Constitución para o español, estes estatutos na redacción, o galego en concreto, na redacción inicial, prevía o deber tamén de coñecemento da lingua galega. Iso é o que foi desmontado por esta impugnación do goberno español e pola correspondente sentenza no ano 1986 xa do Tribunal Constitucional, que se pronuncia nestes termos. Non cabe deducir sin máis que la oficialidade de unha lengua necesariamente haya de llevar aparejado como consecuencia la imposición de aquel deber que para el castellano e solo para él declara la Constitución. E aínda, resulta imposible desconocer que el Estatuto de Autonomía de Galicia, como los demás que establecen la cooficialidad de otras lenguas españolas distintas del castellano, si bien consagra el derecho, no sanciona, en cambio, el deber de conocimiento. Primeiro, respecto del castellano, porque tal determinación constituiría una redundancia innecesaria, dado que ese deber aparece ya impuesto por la propia Constitución. Y segundo, respecto del gallego, porque la imposición del deber de conocimiento es inviable con arreglo a la Constitución. Bueno, non sei se decatan de que en vocabulario legal isto é absolutamente circular, é unha rotonda. Non sae da rotonda a letra constitucional. Onde ficou, por tanto, a lingua propia? Porque se nos atemos a semántica lexítima, a semántica etimolóxico na orixe e desde logo xa non só na súa diacronía, senón na sincronía actual, pois naturalmente lingua propia oponse a lingua allea. O que é propio ten como antónimo o alleo, aínda que iso non se mencione. Pero a reviravolta que fai o tribunal é a seguinte: la singularidad del castellano, consistente en que para él y solo para él la Constitución admita y establezca el deber de conocimiento, resulta perfectamente fundada en la condición exclusivamente correspondiente al castellano de idioma común a todos los españoles y lengua oficial del Estado. Resulta, pues, que la calificación del gallego como lengua propia de Galicia ha de entenderse en el sentido de tratarse del idioma peculiar y característico de esa nacionalidad, pero no impide que, con un sentido diferente, pueda calificarse también el castellano como lengua propia de Galicia, bien que no peculiar suya, sino común a ella y al resto de las nacionalidades y regiones que integran la nación española. Estamos no reino como ven, da tautoloxía. O español é oficial por imperativo constitucional e a Constitución é a que o declara oficial. En linguaxe teatral, por tanto, para a lingua propia, falaríamos de que adeus a calquer pretensión de papel protagónico. As linguas nacionais, o galego, o euskera, o catalán, fican chamadas a ser ad eternum figurantes, actrices secundarias ou características. O galán, a dama e o criado do teatro clásico español do chamado siglo de oro. Por tanto, estamos aquí no terreo de un mito, non no sentido vulgar actual de mentira, que é unha vulgarización moi extendida e moi imposta, sino no sentido, en fin, filosófico do termo, podemos logo no coloquio ampliar isto, e que desmente, claro, en que incorre a mesma letra legal. E no noso caso, no caso galego, coa constante axuda ou colaboración do elemento executivo, do elemento político. Pasamos a un outro termo, conflito, unha outra noción, conflito lingüístico. É ben coñecida a utilización vulgar, mediática deste sintagma como sinónimo de confronto visível, enfrentamento directo ou controversia aberta. Os seus antónimos serían a armonía, a estabilidade ou o convivio pacífico. E dise, por exemplo, que as linguas non combaten entre sí, de xeito que o referente real será sempre o pobo ou a nación correspondente a respeito de un artefacto estatal ou superestatal.
Pois ben, isto non ten nada a ver a exteriorización mesmo violenta de un conflito non define ou non ten por que definir estritamente a súa natureza en termos sociolóxicos ou en termos sociolingüísticos. A palabra conflito nestas disciplinas, nestas ciencias, vai referida a unha relación marcada en termos de superioridade e inferioridade, hexemonía, subordinación, público-privado, independencia, dependencia, individuación, reificación, visibilidade, invisibilidade. E isto porque existe unha oposición obxectiva, histórica, detectável e analizável como tal, independentemente de ela aflorar explícitamente. O noso compatriota, o sabio padre Feixóo, no século XVIII, bastantes anos antes da Revolución Francesa, inclúe no seu Teatro Crítico Universal, 1726-1739, o célebre discurso 16, discurso en defensa de las mujeres. Claro, anterior á Declaración Universal dos Dereitos da Muller e da Cidadá de Olympe de Gouges, 1791, ou, moi anterior tamén, xa no século seguinte, no XIX, a publicación da escravitude das mulleres de John Stuart Mill, ou de cando Rosalía de Castro comeza a súa carreira literaria. Todas estas personalidades que citei, afortunadamente nun ronxel pontuado por outros moitos nomes, están a recoñeceren e a visibilizaren primeiro, o profundo peso da misoxinia nas súas sociedades respectivas, a existencia dun conflito social, moral, político, marcado pola diferenciación sexual, a razón dunha hexemonía histórica e análise da súa xustificación, a necesidade, en fin, de reformular aquela división humana en termos de equiparación, igualdade e xustiza. Hai un recoñecemento, efectivamente, do conflito que é o primeiro paso para superalo en termos equitativos, en termos igualitarios. En materia lingüística, exactamente o mesmo. A palabra conflito, que vulgarmente ou mediáticamente suxere a idea, di Rafael Lluís Niñoles, o gran sociolingüista valenciano, a idea dun antagonismo algo violento, posúe, claro, outro significado. Hai unha oposición de intereses no seo dunha comunidade humana dada, dunha sociedade. Hai esa relación de superioridade e inferioridade, con todas esas consecuencias que xa citamos. Ese conflito pode ser latente ou pode ser patente. O obxectivo, o que é empíricamente demostrável, sempre existe, outra cousa é a conciencia, outra cousa é a subxectividade. Pois ben, no noso caso, provimos de unha situación histórica medieval de plena normalidade espacial e social. Durante 700 anos, na Galiza, a lingua galega gozou como lingua única de toda a sociedade, de todas as clases sociais e de todo o territorio, con, naturalmente, a superioridade consagrada do latín en todo o territorio herdeiro da colonización do Imperio Romano. En toda Europa, prácticamente xa por influencia tamén directa, claro está, da Igrexa Católica. Pois ben, históricamente tamén comezou a funcionar en xogo perverso o dúo prescripción-proscripción. Prescripción, como antes indiquei, non só de facto, sino de jure da lingua
oficial do Estado da monarquía española e imposta decretalmente como lingua común, e a redución ou xibarización da lingua nativa do galego. Poderíamos cualificar este bilingüismo como dúas linguas in presentia, poderíamos cualificalo como abrasivo ou como deterxente, porque provocou unha auténtica damnatio memoria da antiga normalidade e do antigo esplendor, neste caso do reino de Galiza, coa correspondente intensificación dun dominio material, económico, político, militar e institucional, e no noso caso coa colaboración expresa da xerarquía da Igrexa Católica, de toda a Igrexa institucionalizada como tal. Aí vai provocar todo isto a ruptura daquela normalidade histórica e o establecemento dunha normalidade, entre aspas, perversa, dunha normalidade falsa, que é letal, diríamos, a que pasa pola naturalidade da exclusión que chega aos nosos días, claro. A esa normalidade, entre aspas, que pasa pola naturalidade da exclusión do galego do ámbito social superior e público e pola igualmente natural presenza única do español nestes ámbitos. Pois ben, avanzándomos nesta utilización, nesta semántica trabucada destes conceitos ou destes termos, chegamos a un particularmente penalizado ou mesmo demonizado na linguaxe político-mediática dominante dos nosos días, que é o de inmersión. E entramos daquela na gran piscina do termo. Que teríamos que aclarar? Descúlpenme agora xa por razón de tempo o telegrafismo. Vayamos, por tanto, polo atallo. Todas as linguas, absolutamente todas as linguas, se absorben, se aprenden, entre aspas, porque aquí teríamos que falar do conceito de aprendizado, por inmersión. Afortunadamente. Afortunadamente, porque pola adquisición progresiva da lingua, comeza o proceso de socialización dos individuos, que é tanto como dicer o proceso da súa humanización. É dicir, o uso de un código de signalización secundario face ao primario, partillado con outras moitas especies animais. Nun momento dado, para alén de patalexar, rosmar, berrar ou chorar, aprendemos ou imitamos por pura necesidade da crianza e por pura emulación os sons lingüísticos dos pais ou tutores ou, en fin, de quen se ocupe da crianza. En toda lingua funciona un trío de alimentadores lingüísticos que denominamos motivación, percepción e exercicio. No infante, no neno, na nena, a motivación ven determinada pola absoluta dependencia e pola necesidade de atención dos adultos para a súa sobrevivencia. Nos adultos, pola súa propia existencia laboral e social, pola súa integración. Nos nosos abondosísimos emigrantes, galegos e galegas, na Confederación Helvética, en Suíza, en Alemaña, no Reino Unido, en Franza ou en Australia, a motivación é máxima porque necesitan, como mínimo, empezar a entender a nómina e necesitan comer e necesitan, como mínimo, entender algunhas ordes no idioma correspondente. A percepción normal dunha lingua
depende, claro, da súa prevalencia social e pública e, por tanto, da súa capacidade de devolución dos actos de fala individual. E, por último, o exercicio ou práctica vai estar condicionado por estes dous ingredientes anteriores. Porque, efectivamente, a nosa fala, a nosa práctica individual é tamén, sempre, en todo caso, social, porque vai precisar de uns espellos ou de unha devolución ou de unha comunicación garantida por emisores lingüísticos externos a nós mesmos, ao individuo. E a relación entre estes tres alimentadores é claramente dialéctica, porque, claro, a menor percepción, menor motivación. A menor motivación, menor exercicio. A menor exercicio, menor presenza social do idioma. Quer dizer, é un círculo vicioso. Pois ben, penalizar a inmersión como método de restauración dunha lingua anormalizada supón condenar esta a súa inferioridade inducida, mantela na subordinación forzosa, cortar os mecanismos paulatinos de reversión do statu quo xerárquico. A inmersión na lingua dominante, no noso caso a lingua oficial do Estado español, está garantida non só no ensino, senón fora do ensino, por millente emisores de funcionamento continuado e regular. Manter o confinamento da lingua dominada en espazos controlados e regulados é matar a razón de ser de calquer lingua como identificador social e de presenza colectiva, convertela antidemocráticamente en marca clubística ou en sinal de microgrupo. A competencia social é a que favorece a motivación e favorece naturalmente tamén o exercicio. E finalmente referirémonos a outras dúas categorías, ben, falei antes de afortunadamente por inmersión, como outros moitos indicadores de socialización son por imposición. Imposición de control físico, por exemplo, do que aprendemos para unha correcta circulación máis hixiénica e respeitosa do noso ser irrenunciável, que é o ser social. Vayamos agora, xa antes de entrarmos no termo, na significación da normalización e da necesidade de políticas lingüísticas, na aclaración de un termo como de plurilingüismo. Hai moitos anos un sociolingüista catalán, Francesc Vallverdú, falando da incomodidade que para catalán falantes conscientes producía a súa condición de bilingües diglóxicos, pois convidaba a sustituir a polémica afirmación "als cataláns son bilingües" por "als cataláns son multilingües", co cal ficarían diluídas as tensións derivadas dun recoñecido ou non conflito lingüístico. Que a aclaración é fundamental facermos aquí? Pois, con efeito, hai, por suposto, individuos plurilingües, por razóns laborais, culturais, económicas. Ora ben, a transición automática da biografía á estrutura social non é practicável en absoluto. Non hai sociedades, naturalmente, plurilingües. Porque non o precisan, porque todo idioma, en puidendo desenvolverse libre e normalmente, é autosuficiente, capaz de autorrenovación constante e de adopción, cando é preciso, de estranxeirismos ou tecnicismos adaptados ás súas necesidades de innovación. A que é plurilingüe é a humanidade no seu conxunto. O plurilingüismo, é dizer, Babel, o antigo mito bíblico, o mito bíblico de Babel, entendido progresistamente non como castigo divino, senón como realidade humana da propia xénese da humanidade, desde os seus comezos, é o que caracteriza efectivamente as sociedades humanas. Por tanto,
plurilingüe sería un epíteto da humanidade. A humanidade ab initio é diversa, é diferente, conforme a infraestructura xeográfica, territorial, en que tocou desenvolverse. A cor da pel, a diferenza sexual, o diferente tratamento económico, as diferentes comunidades ou organizacións de carácter social. Pero claro, isto é de toda, como digo, de toda a humanidade. Entón, o problema non é se un individuo é capaz de aprender a falar ou a escrever varias linguas, senón que unha sociedade, de ser unha sociedade en situación normal, non é plurilingüe. Pero claro, nesta utilización hai unha componente claramente interesada, e é a aplicación da necesidade do plurilingüismo, por tanto, sempre de outra lingua aparte da que se menciona, como remedio para as linguas en proceso de normalización. Non como receita xeral para as inmensas maiorías das linguas dominantes. Explícome. Ninguén, non sendo reo de clasismo ou racismo flagrante, ousaría cualificar de ignorante ou de analfabeto funcional o campesino de Santander ou o mariñeiro de Almería, a obreira de Madrid ou o asalariado de calquer cidade española por posuíren e dominaren o seu idioma, o español, e só o español. A coxeira lingüística, entre aspas, a carencia, só é aplicável a galegos, vascos ou cataláns por aspiraren a dar ás súas linguas respectivas a completude funcional que lles falta. O tan pregoado plurilingüismo, por outro lado, non se aplica ao coñecemento das linguas denominadas constitucionalmente españolas por parte dos falantes do castellano, senón a necesidade do inglés como lingua de comunicación planetaria cuxo dominio non se discute. Revive así o mito da lingua universal que tan ben e tan graficamente definiu Castelao na súa avanzada interpretación humanista do mito de Babel. Escrevía Castelao: algúns homes, galegos tamén, andan a falaren dun idioma universal, único para toda a nosa especie. Son os mesmos que consideran o mito da Torre de Babel como un castigo e renegan da vida ascendente. Mas eu dígolles que a variedade de idiomas, coa súa variedade de culturas, é o signo distintivo da nosa especie, o que nos fai superiores aos animais. Velaí vai a demostración. Un can de Turquía ou vea igual que un can de Dinamarca. Un cabalo das pampas argentinas rincha igual que un cabalo da Bretaña. E sabedes por qué? Porque os probes animais aínda están no idioma universal. Pois ben, rematamos co conceito de normalización. E para entendelo na súa fonte orixinaria e como conceito de planificación lingüística, de sociolingüística e, por suposto, tamén de política lingüística en xeral e de socioloxía, imos acudir á súa orixe. Normalización é un substantivo que deriva de normalizar. O verbo normalizar deriva do adxetivo normal. O adxetivo normal procede de norma e aquí neste lexema acaba xa a derivación e comeza a semántica. Este termo norma ten dous semantemas fundamentais: habitualidade e imposición. Algo que se programa, mesmo legalmente, mas tamén socialmente. Hai normas legais e hai normas sociais, multitude delas non escritas en absoluto, e que cuxa contravención non precisa mesmo posuir letras escritas. Si me permite un exemplo estúpido, nada me prohibiría
a min comparecer ante vostedes neste magnífico teatro principal, en este foro cultural e académico, vestida con albornoz. Pero, naturalmente, iso contraviría unha norma social non escrita. Non hai ningunha norma legal. Agora, toda a carga da extrañeza ou do estrafalario do acto, pois, efectivamente, contraviría unha norma social. Repito, dous temas fundamentais: habitualidade e imposición. Voltemos ao primeiro. Se non quixermos vulnerar a etimoloxía, a semántica, conviremos en que falar de normalización significará devolver o estatuto de normal á lingua que o perdeu e que precisa, por tanto, de o recuperar. O primeiro que nos temos que ocupar é de definir, por tanto, que é unha lingua normal, porque senón estamos nun permanente xogo estúpido, realmente, de idas e vindas ou de unha rotonda que non atopa saída. Unha lingua normal, unha lingua que merece tal condición, posúe os seguintes atributos: é ubicua, é interclasista, é omnifuncional, por tanto, abranxe todas as funcións privadas, públicas, sociais, etc. É autosuficiente e é autorrenovável. Calquer, por tanto, política de normalización debe aclarar, primeiro, realizar ben o diagnóstico de anormalización, de anomalía en que se atopa a lingua obxecto desa legislación ou desas políticas de normalización, e a partir dese diagnóstico declarar os obxectivos. Téndomos moi en conta que a erradicación da lingua, a desinstitucionalización, o proceso de desnormalización da lingua galega foi paulatino, foi histórico e foi nunha diacronía secular. Por tanto, o proceso inverso, o proceso de normalización, ha de ser tamén gradual, pautado no tempo procesual e ha de contar con obxectivos temporalizados que, como toda actuación social ou toda política social, han de ser sometidos á avaliación e, se for preciso, á corrección correspondente. O obxectivo, naturalmente, de calquer política normalizadora aplicada ao galego ten que ser galeguizar a propia Galiza, é dizer, devolver a través do uso da lingua o que foi reprimido, o que foi erradicado, e utilizalo democráticamente como un elemento unitivo. Falei ao comezo de que a lingua, como a nosa e a de calquer lingua do mundo, é o vínculo unitivo, o vínculo democrático máis absolutamente identificador de calquer sociedade humana, e isto, aplicado agora e aquí a nós, cúmprese perfeitamente, porque efectivamente o uso da lingua disolve, o uso da lingua galega disolve, por exemplo, orixes de nacemento nunha aldea, nunha vila, nunha cidade. Disolve tamén pertenza a clases sociais ou a ámbitos laborais ou a dominios de existencia da lingua, impondo unha nova naturalmente naturalidade, e rompendo ou rachando con aquela naturalidade a que me referín, aquela naturalidade imposta, en virtude da cal se lexitima ou se dá por inevitável ou por normal, no sentido de habitual e non discutível, pois a exclusión da lingua galega.
Normalización, por tanto, normalización da lingua no apartado dunha planificación lingüística merecente de tal nome e, en concreto, para nós, na situación específica da lingua galega, para retornar a súa integridade, necesitaría contar, no meu xuízo, cos seguintes principios. A procura da pasaxe da lealdade espontánea á lealdade consciente. En este sentido, eu quixera aclarar que todos, porque é un termo moi na moda, últimamente tamén no mediático, absolutamente todos, independentemente da nosa lingua inicial, do noso lugar de procedencia, da nosa adopción consciente do galego, todos somos neofalantes. Teñamos o galego como lingua primeira ou teñamos o español como lingua inicial. En que sentido? No sentido de que nun momento dado quixemos romper esa naturalidade de exclusión da lingua galega e, por tanto, pasar a unha outra concepción do uso e da súa generalidade. En conexión con este principio, naturalmente, a reintegración do galego dos español falantes. Por tanto, non reducir a normalización a uns supostos ou pretensos redutos de monolingües galegos, que simplemente non existen. Podemos ser moitos, os monolingües por uso consciente e único do idioma na nosa nación, na Galiza. Pero isto non é monolingüismo social, porque non temos a devolución do noso idioma. Non sei se fica logo no coloquio, podemos aclarar máis este ponto. En terceiro lugar, procurar, porque é a institución humana por antonomasia, unha vinculación afectiva e unha vinculación ideolóxica. No sentido de dizer, ben, como calquer pobo normal do mundo, temos dereito a viver na nosa terra, a traballar nela e, por tanto, a que aflore o seu idioma distintivo tamén. A cultivar seguidamente o principio da emulación. Na interacción paciente-médico ou médica é este segundo elemento quen manda. Na interacción administrado-funcionario, igualmente é o segundo. E outros moitos máis na interacción estudante ou alumno-alumna, profesor-profesora, tamén este segundo elemento. De maneira que non hai aí unha relación de igualdade. O principio vai haber un efeito imán ou unha capacidade de arrastre, diríamos, lingüístico que é fundamental nestas interaccións termos en conta. En toda a política de planificación lingüística tamén é fundamental ter en conta o principio da multiplicación do receptor. Se eu manteño un diálogo de 5 minutos nunha carreira de un taxi entre o momento en que me recolle e o destino, iso ocupa un lugar pequeno, minúsculo, na biografía particular, sendo en galego a comunicación, na biografía particular do taxista e do cliente ou da clienta. Se radiotaxi ou teletaxi ou calquera outro sistema de megafonía comunican en galego teñen en galego as súas emisións, iso vai chegar a N receptores, o mesmo diríamos, naturalmente de todas as comunicacións radiais ou televisivas ou de todas as comunicacións administrativas en calquer institución en xeral. En sétimo lugar, a procura de asociacións rupturistas. Hoxe en día, o uso do galego tasado na literatura, por exemplo, ou nas celebracións do Día das Letras Galegas, ou en certas festividades, ou en certas homenaxes, ou en certos usos administrativos impresos, por exemplo, totalmente tasados, iso xa entra no terreo do redundante. Non supón ningún tipo de ruptura. Por tanto, necesitamos, naturalmente, ampliar, diríamos en termos radiofónicos, o dial
a sintonía da emisora, e que haxa outros moitos máis lugares e ámbitos onde se faga común. E fundamentalmente na escrita, polo que a escrita ten, naturalmente, tamén de imán do exercicio da propia lingua. A seguir, a necesariedade do uso pragmático, do uso comercial, do uso nas informacións dos deportes maioritarios, do uso normal e corrente nas esquelas, por citar algo que, aínda con dificultades leitoras, hai unha gran masa de poboación que lee e que vai porque necesita enteirarse. Do ponto de vista estritamente político, o principio, claro está, de solidariedade entre normalización e planificación, cuxos atributos mínimos xa enumerei tamén, e, finalmente, o principio da avaliación e da innovación. En palabras de Ricardo Carballo Calero, a historia do galego é unha historia clínica, onde hai unha ferida. Sabemos que esa ferida non cura tapándoa con apósitos. Necesitamos abrila e limpala. Pois ben, ese exercicio, se valer a metáfora, é o que compre facer tamén antes, en bon diagnóstico, antes de calquer aplicación de calquer medida. Que moitas linguas no planeta teñan sucumbido por xenocidio directo ou por asimilación totalitaria da lingua dominante, hai centos de casos coñecidos, non debera abrir a porta en absoluto a que tal proceso destroyer siga o seu curso. O dilema neste campo, como en tantos outros, é humanismo ou barbarie. E a lingua de cada pobo do mundo é o seu identificador irrenunciável, tamén do noso, galegas e galegos, onde, no meu xuízo, coido que deberemos embarcarnos ou continuar embarcados nun proceso de igualación do ser co querer ser, do ser co deber ser. En esas andamos e oxalá que o meu desexo se converta en prognóstico, en situación de presente e de futuro visível. E moitas grazas. Ben, bueno, Pilar, moitísimas grazas polo teu relatorio, pola tua intervención, pola aclaración destes conceptos, por falar da necesaria normalización e dese percorrido histórico que tamén fixeches, esas referencias a Neil Jones e a outros autores tan necesarios. Gustaríanos, pois, escoitar as vosas consideracións, tamén preguntas, reflexións, todo o que queirades achegar a esta mesa. Entón, a nosa compañeira, pois, axudavos tamén aí co altofalante o que queirades, os que queirades participar. Moitas gracias, Pilar. Non é a primeira vez que te escoito, nin a primeira vez que aprendo moito de ti. Bueno, agora, en relación con isto, eu quería facer un pouco de publicidade. Que me perdonen os organizadores. En relación ao relato da evolución da lingua, pois... O ano pasado presentouse unha obra de teatro que se titula Almas na Gloria, con motivo do ano das letras galegas dedicada a Francisco Fernández del Riego. E nesa obra distínguense tamén Fernando del Riego e os seus distinguen tres etapas, que é a etapa de fala, lingua e idioma. Idioma sería a normalización, non? E as outras son etapas percorridas. E nela móstrase a loita entre
o final da República e como se dice, a Constitución, a proclamación da Constitución, a loita por chegar a convertir a fala en idioma. E logo celebranse os logros e as penalidades e as calamidades que houbo no camiño para chegar a, digamos que, colar o Día das Letras Galegas e tamén o que eso supuxo para a explosión do idioma, a literatura e a cultura galega. Entonces, bueno, casi non che quería preguntar nada. O único, si como se dice, o paso de lingua, de fala, o que quedou reducida cos reis católicos, a lingua a que chegou co rexurdimento e a idioma que eu creo que ainda non se conseguiu, é correcto. Sí, sí. E logo, a segunda cousa era decir que esa obra pois é dunha compañía de aficionados de aquí de Pontevedra que se chama Velaíña Teatro e por fin vai conseguir, representouse con moito éxito, por certo, no Salón Teatro en Santiago, e por fin conseguiuse que se vai a representar aquí en Pontevedra no Teatro Principal promovida pola Universidade o 15 do mes de maio. Creo que a compañía está a disposición dos institutos por si a queren representar. Bueno, moitas gracias porque ofrecestesme a tribuna para dar a conocer esta obra. Moitas gracias a Pilar García Negro por a súa ilustración, por a súa iluminación, como sempre, e a Aula Castelao por seguir con esta labor tan boa para a nosa cultura. Gracias. Moi ben. Pois a agradecida son eu, de verdade, obrigada, polas súas palabras tan xentís. Naturalmente, benvida sexa toda a iniciativa e todo acto e toda actividade que sirva para elevar a lingua galega e para sacala desa falsa normalidade que mencionei xa en varias ocasións. E digo isto porque en definición de un sabio humanista e polímata, polifacético, como Humboldt, lingua é uso da lingua, nen máis nen menos. Entón, nós podemos cair na trapela de converter a lingua en obxecto de celebración, en obxecto de homenaxe, en obxecto, en definitiva, metalingüístico, en medio de vida mesmo tamén, claro está, pero nada disto enche a natureza e a significación real e profunda dunha lingua que, como vostede moi ben indicou, necesita ascender do estatuto de fala, por tanto, de usos primarios no familiar, no coloquial, nas palabras que, como di o refrán, leva o vento, necesita elevarse ao que denominamos usos secundarios, usos formais, que son aqueles que garanten a posesión de unha autoritas, de unha potestas, en termos agora en nomenclatura do Imperio Romano, do latina, por tanto, e en termos de prestixio
e de, por tanto, multiplicación de uso. E iso, claro, esa variável efectivamente é fundamental, e aí é onde os nosos, con independencia da nomenclatura, onde os nosos clásicos xa no século XIX xa se embarcaron nese afán, nese empeño. Insisto, con independencia da nomenclatura, porque cando en Rosalía de Castro ou Murguía ou Curros ou Lamas, Carvajal ou Xoán Manuel Pintos aquí en Pontevedra, se lemos a denominación dialecto aplicado ao galego, non é que o consideren en absoluto dialecto do castellano, senón idioma non oficial, que isto era unha nomenclatura moi extendida no século XIX, pero non en absoluto dependente. E todo o que eles fan é mesmamente elevar o galego desa oralidade extendidísima, elevalo á categoría de lingua formal coa literatura que se tenciona institucionalizarse como tal. E nese decurso histórico ao que vostede facía referencia tamén, é moi interesante no caso galego non limitar ou non reducir á segunda ditadura do século XX os maleficios, os padecimentos da lingua galega, porque a cousa arrinca de moito máis atrás. Hai publicacións recentes dos profesores Carlos Callón, por un lado, o libro negro do galego, e de Alexandre Pérez Vigo, profesor en Colegio da Universidade da Coruña, sobre a galaicofobia, en concreto con título moi expresivo, do odio á parodia, onde se detectan, onde se documentan de forma exactísima todas as prescricións do español e as prohibicións, os vetos directos do galego ao longo da historia. Entón, todo iso, naturalmente, non deixa indiferente a sociedade galega. Ven xa de moito atrás. E o franquismo, a segunda ditadura do século XX, igual que a primeira, pero a primeira foi moito máis curta, de Primo de Rivera, pois o único que fixeron foi continuar con esa política similista que tamén non conxurou nen aniquilou en absoluto a legislación, infelizmente, a legislación da Segunda República, a Constitución da Segunda República, tampouco. E entón, de aí que en plena ditadura franquista localicemos, existía cuantitativamente moita máis xente galego falante da que cuantitativamente hai hoxe. Por que? Por vinculación económica a un campo que existía, a unha agricultura que existía, a un traballo do mar de proximidade. E entón, todo iso, naturalmente, eran unha base, efectivamente, de galego falante. E ese é outro aspecto fundamental, claro, que compre aclarar. Outra cousa é que, imos ver, a ningunha ditadura das españolas, das operantes sobre Galiza, lle importou que o galego se usase para vender patacas, para vender cebolas nas feiras do sábado ou do xoves ou de calquer outro día, ou no mercado dos martes e dos venres na miña cidade natal, en Lugo, ou entre os tratantes de gando. Naturalmente, o que se importaba e era vigilado e en tantos casos directamente reprimido e eliminado, pois eran as primeiras emisións radiofónicas ou determinadas actuacións culturais que supuñan xa un traslado do galego á tarima, á palestra, ao acto, ao escenario, ao palco ou a calquer outro lugar, ou todas as figuras históricas dese pasado anterior. Por iso que é fundamental
que vostede citaba, pois esa pasaxe de fala a lingua, efectivamente. Claro, hai máis de 100 anos, as Irmandades da Fala nacen con este nome porque ese era o identificado claramente por parte de toda a poboación utente, usuaria da lingua e como palabra, ademais, netamente galega. Pero no seu propósito, efectivamente, eles o que fixeron, todos os nomes coñecidos, Antón e Ramón Vilar Ponte, Risco Castelao e toda esta xeración, foi a incorporación nun Estatuto de Normalidade do galego a ámbitos de cultura formal, de alta cultura, do uso político, do uso en calquer xénero literario, en calquer ámbito de comunicación, na publicidade comercial, unha grande novidade daquela, no teatro, que era o grande espectáculo de masas hai 100 anos, é posible, a xiña mesmo na cinematografía, cando naceu, etc. O que hoxe falaríamos tamén, por exemplo, do audiovisual ou das redes sociais, etc. De maneira que a xustiza ou en termos de democracia non limitante, de democracia verdadeira e en termos de igualdade, somente pode provir de que o conflito se desperte. Porque senón todo fica nunha normalidade, pero que é unha normalidade opresiva. Claro, iso en calquer conflito social, refírome, non? Digo para desmentir pois esa noción vulgar ou mediática de que non hai conflito. Non, eu non... Para que un conflito se defina como tal, non necesitamos en absoluto andar a puñadas, non? Con ninguén ao lado, non? Pero existe por esa dicotomía que antes xa nomeamos. Así que nada, obrigada pola súa intervención, claro está. Sí, aí efectivamente son termos en moitos casos de sinonimia non discutida nin discutível, pero efectivamente o idioma ten é unha palabra cunha componente máis achegada á posesión. E á posesión, efectivamente, da propia... e a lingua e a mesma definición de lingua propia. Pero isto xa pola súa etimoloxía, porque é idios, claro. Por tanto, o que é propio, claro. O que acontece é que, efectivamente, a semántica anda moito polo chao. Anda moi devaluada, non? Pero é así. A vostede. Logo, se me permiten, porque iso é algo tamén repetido, claro, por parte de unha contra rabuda que aínda pode existir a respecto do uso normal do galego na Galiza, de non entender, quen se alporiza nunca é por non entender, porque se non entendes, como te vas a alporizar? Se non entendes, non entendes. A min pasoume hai moitos anos nunha viaxe turística en Túnez, pois un rapaz que facía de guía ou de acompañante, eu árabe non sei, eu non sequer sei se era árabe ou bereber, quer dicir, o seu idioma calera. Eu podría falar en francés, pero el francés non sabía, pero non sei por que razón, pois caínlle en graza, e todo o camiño... Bueno, e eu contestaba en galego, claro, que lle ia contestar, pero era por... Se el debeu de contar a súa vida, eu que sei, o que non teño a menor idea.
Ese cadra estivo rindo de min todo o tempo, pero eu como me veía enfadar se non entendo nada. Entón eu contestaba en galego e dicía, sí, fillo, sí, que razón tes? Claro, pero eu que sei, que me falaba, non falaba de nada. E se non entendemos, non podemos. Quer dizer, aí o que enfada e a quen se alporiza, pois é porque inadmite, porque non acepta de ninguna maneira, que o galego exista fora dos límites admitidos para o galego, que ese sí que ninguén efectivamente discute. Non sei se isto é unha pregunta, unha cuestión fundamental que deberá ficar moi ben aclarada. A contra non é que negue a existencia do galego, senón que debe existir limitadamente, e esa consolidación, ese statu quo absolutamente limitado, ficar de por para que a propia anemia, a propia marcha da asimilación, acabe capturando cada vez máis falantes, ou captando cada vez máis falantes, aumentando máis falantes do español e menos do galego. Sí, perdón. Perdón, sí. Moitas grazas pola súa ponencia e tamén polo traballo que fai pola lingua galega. Eu estudei filoloxía en galega, estudei e traballei con traballos seus. Queríalle preguntar se considera que a mudanza que ven de haber na Real Academia, o novo presidente é unha persoa que tamén traballa sociolingüística, a pesar de non haber un cambio no poder legislativo ou executivo, pode levar unha mudanza ou supor unha mellora na normalización lingüística? Pois, non sei, agora non vin a rapaza que fala, que é unha rapaza nova. Ai, aquí. Moi ben. Obrigadísima pola túa, se me permites, atúote por idade, non? Pola túa intervención, e desde logo o que ti comentas, pois sería fundamental que unha institución como a Academia, con toda a riqueza do arquivo documental que ten e con todo o seu arquivo, en fin, de documentación histórica e demais, pois que se sumase decisivamente a reclamación de medidas absolutamente correctoras da situación política actual, da política lingüística respecto do galego. E a que me quero referir? A algo tan claro como o seguinte: toda política lingüística normalizadora merecente deste nome, todo posíbel pacto, todo posíbel acordo, todo posíbel consenso arredor de medidas executáveis en materia lingüística, o primeirísimo que teñen que levantar é o veto de uso da lingua galega. Claro que non sei se me explico. Imaginemos unha política de promoción, de intervención pública das mulleres en determinados traballos onde están, ou especialidades científicas onde están infrarrepresentadas, que seguise mantendo a prohibición do dereito de voto. Pero estamos tolos ou que pasa? Entón, a que me refiro? A que calquer política lingüística ou calquer proposta, en termos de mínima sensatez, para calquera organización, para calquera institución, para calquer demandante, para calquer peticionario ou peticionaria, calquer cidadán ou cidadá, calquer estudante, calquer ámbito pedagóxico, profesional, etc. Pero o primeiro é levantar as exclusións impostas á lingua galega a partir de 2010 cos decretos relativos á función pública e ao ensino. Claro que iso xa é o primeiro do primeiro. En metáfora orgánica ou biolóxica, pois imaginemos que vostede necesita un respirador artificial, un respirador automático. Entón, concedémoslle os días pares da semana. Claro, pois o paciente diría, pois ben, pois estou aviado, non?
Claro, entón, a Academia, a Real Academia Galega, e nesta próxima e futura etapa, pois claro, oxalá que se aveña a dúas cousas fundamentais, a reclamar, porque por estatutos ten desde o ano 2000, esa capacidade decisora ou de diagnose de promoción directa da lingua, pois entón, efectivamente, a reclamar dos poderes públicos en xeral e do Executivo galego en particular o levantamento desas medidas proscritoras do galego, prohibitivas do galego, en primeiro lugar. E en segundo lugar, logo, a programación de medidas reais que, insisto, desde hai máis de 40 anos, porque a Lei de Normalización Lingüística, xa 1983, é unha adulta que aínda non se emancipou da casa paterna, de maneira que é unha situación grave, si vale tamén a analoxía. E entón, que toda, a partir dese levantamento do veto, que esa política lingüística exercida, e aquí a Academia podría estar constantemente lembrando, claro, como outras institucións ou outras organizacións galegas, que se concrete en medidas específicas sometidas á avaliación, que é unha noción fundamental en materia de normalización lingüística. Pero isto en todos os ámbitos ao que nos refiramos. Un plano programado desde a universidade, desde calquera das tres universidades galegas. Pois o lóxico é que, ao cabo do ano ou do curso en que se executou, que efectivamente se faga cómputo e análise de resultados. Unha campaña de promoción do uso do galego no comercio. Pois, lóxicamente, ao remate desa campaña teremos que saber cantos comercios galeguizaron a súa publicidade, cantos teñen as nóminas, se é que as teñen, en galego, ou as empresas correspondentes. Campaña de utilización do galego na megafonía masiva de grandes estadios de fútbol. Pois entón é, como en todo, claro, unha cuantitativa e cualitativa. Pois nestes estadios existe por megafonía de maneira normal, a publicidade escrita tamén é, etc. E que, senón, se estas medidas non se avalían e non hai corrección ou non hai innovación, pois entón, claro, a asimilación avanza a pasos axigantados. Por iso, en resumo, que coñecemento teórico ou posibilidade do coñecemento teórico hai académicos que, comezando polo presidente recentemente eleito, que o teñen máis que sobradamente, e entón, pois claro, pois maus a obra. Pero claro, ninguén nacemos onte, non? E a que me quero referir? A que esa tendencia por parte académica ou académico-universitaria de elementos efectivamente coñecidos con transmisión mediática tamén, a que, cuidado, que non se politice a lingua e que ninguén a faga patrimonio partidista de sí. Para o segundo, o remedio é do máis sinxelo que hai. Para disolver a pretensa acusación de que alguén patrimonializa a lingua, apropiense dela, úsena, e entón xa non hai patrimonialización ninguna. Vamos ver, todo o labor do patriotismo galego organizado políticamente e culturalmente, tanto no 19 como no 20, foi un labor capilar, un labor de difusión, non de clube, non de seita, en absoluto. E entón, claro, en análise, por outro lado, histórica, quen politizou a lingua ab initio? Pois, naturalmente, quen a prohibiu radicalmente.
tanto pola vía fáctica como pola vía por xurídica, legal. Por tanto, irremediablemente o camiño é ou vai ser tamén un camiño de retorno político, claro. Outra cousa é que se diga non, é que o consenso que se busca é non falar do idioma. Ben, pois entón eu non vou estar de acordo con iso, claro, porque é o que temos ao noso. Para resolver o problema, o primeiro que teremos que facer será nomealo. E a partir de aí establecer como mínimo un debate en termos de pluralidade, porque senón é matalo. E xa digo, finalmente, o compromiso da academia, de todos os estamentos, de todos os poderes públicos, de todos os estamentos oficiais, de toda a rede, sanidade, educación, subvencións a meios de comunicación, é dicir, toda a rede de distribución económico-social onde o galego debe estar presente, todo isto ha de funcionar baixo o principio e a medición do uso comprobável. E non hai outra, efectivamente, medida. Non do uso comprobável aquí, no territorio galego, na nación galega, na sociedade galega. Non hai outro baremo, non hai. Entón, a min que me digan que hai unha nova cátedra de galego na Universidade de Toronto, pois, francamente, pode alegrarme tanto ou case como a vida das focas en Alaska. Pero é que non soluciona, non sei se me explico, quero dicir que para nada, o que se necesita é aquí esa capacidade, ese aumento real de uso e sobre todo de diversificación. Sí. Bueno, boa tarde, Pilar. Eu quería plantexar e reflexionar, non sei, mudar a situación actual do noso idioma, da nosa lingua, é posible sin acción política? É dicir, pódese facer sin ter poder real, sin ter, digamos, as ferramentas normativas. Como ves ti a situación? É dicir, podemos mudar, efectivamente, sin ter a capacidade política de intervir na sociedade, de intervir nas normas, nas leis. Como ves ti a situación, Pilar? Pois, obrigada tamén pola pregunta, porque suscita unha cuestión fundamental. Eu coido que é imprescindible, claro, a acción superior, repositora, restauradora, normalizadora, en termos de exemplo, en termos de megafonía, de restaurar ou, mellor dito, instaurar unha normalidade perdida, e todo iso desde posicións efectivamente de superestruturais, desde a xudicatura, desde a escola, desde a universidade, desde o uso directamente político, desde os meios de comunicación, etc. E entón iso naturalmente provoca un efeito imán ou un efeito chamada, en que na poboación, porque se o que dito en palabras correntes e vulgares, se o que manda, o que ten o mando en praza, con toda seguranza e con toda convicción, se expresa en galego e anima ao uso do galego, o dependente vai, naturalmente, sentir. É dicir, vai funcionar a emulación, vai funcionar ese desexo. Ora ben, iso non pode privarnos de considerar a nosa capacidade de actuación
E esa nosa capacidade de actuación individual ou grupal ou de base ou desde abaixo, desde o común da sociedade, ten unha importancia tamén vital non só por capacidade de exixencia para ese nivel superestrutural da lingua que nomei, senón tamén pola nosa propia, claro, capacidade decisora, a nosa propia autonomía e que nos arroguemos a unha capacidade de intervención social e pública, facendo social e público o uso do idioma. Entón, claro, iso efectivamente ten un valor tamén moi importante. Pero, claro, ese sería facermos uso claramente de un dereito, transmitir a naturalidade dese dereito, e iso tamén ten unha vertente claramente política ou, si queres, extralingüística. E a que me refiro? Se nós estamos usando o galego oralmente por escrito e de forma absolutamente xeral, para calquer función, con calquer individuo coñecido, con calquer interlocutor coñecido ou descoñecido, con calquer tipo de suporte comunicativo, directo, presencial, telefónico, de redes sociais, etc. Nós, implícitamente, estamos proclamando: somos galegos, galegas, e queremos que se note. E esa é unha causa política. E isto, non sei se me explico. Non estou a falar de que sexa en absoluto unha causa partidista, senón que é unha causa política na medida en que reivindicamos o dereito a sermos o que somos e a exteriorizalo. E a maneira de exteriorizar máis visível, máis audível e máis elocuente do que somos é, naturalmente, a lingua. Porque iso, no caso actual, demostra tamén unha vontade engadida de demostrarlo, non un sentimento latente, unha adhesión, unha simpatía, senón unha vontade manifesta de exteriorizalo, de efectivamente de que se note. E entón, claro, iso é o que nos distingue de outros moitos casos de situacións de linguas normais ou de horizontes simbólicos ou de aparatos de autolegitimación colectiva que outros povos e outras sociedades efectivamente teñen. Eu adoito poñer o exemplo. En Madrid, na capital do Estado, pode haber unha poboación moi abundante que descoñeza, que pense que Quevedo, Goya e Velázquez son estacións de metro ou son lugares, nomes de lugares, sen máis, do nomenclator urbano. Pero para calquer habitante da capital do Estado ou de outras moitas localidades españolas, abondan, sobran os símbolos de legitimación da súa condición. Pode ser o Real Madrid, pode ser o Atlético de Madrid, pode ser o Corte Inglés, pode ser o que queiramos, quer dicir, cada quen no imaginario correspondente. Para nós, en cambio, descoñecer a nosa historia e descoñecer elementos de autenticación e de unidade por riba da parroquia, por riba da aldea, por riba da tribo, por riba da localidade, por riba do localismo, por riba, xa non digamos, do artefacto da provincia, que é unha aberración, porque non se corresponde con nada xeográfico nin económico real en absoluto, pois claro, é fundamental ese carácter unitivo como galegos e como galegas. E iso é o que desde arriba, claro que se pode
imbuir, e claro que se pode acariñar e afectivamente e tamén sentimentalmente e tamén ideolóxicamente, claro, como non. Sí, perdón. Está perdón. Primeiro pedir desculpa por un par de cousas. Primeiro que cheguei atrasado, entón algunha cousa das que vou dicer ao mellor foi tratada antes perdí un cuarto de hora antes de que eu chegase. E outra porque o ton da miña intervención non vai... O ton, espero que sí, o conteúdo non vai ser tan amável como as tres anteriores, sinto dicelo. Con toda a liberdade. Espero. A Semana Galega de Filosofía xa ten 41 anos e eu desde hai moitos anos, non regularmente, pero sí esporádicamente teño ido cando se facía na sede ou no auditorio da Caixa de Aforros Provincial de Pontevedra e tal, e sempre había un reintegracionista antipático que interviña reventaba un pouco o debate. Non sei se o animaba, a mí naquela altura parecíame que o reventaba. Ese papel tócame facelo a min hoxe. Con cal, faime pensar en moitas cousas. Entón, xa me descubrín, son reintegracionista, falou de varias cousas das que me gostaría de comentar e espero poder enfialas sen estenderme demais. Primeiro, o título O valor da lingua galega. Eu, como galego que me sinto e que me sinto e como reintegracionista, doulle todo o valor, primeiro, porque é nosa, segundo, porque gracias ao colonialismo portugués é unha lingua universal, é unha lingua internacional, extendida polos 5 continentes. Isto é algo facilmente, calquera que teña viaxado polo mundo pode comprobalo. Non se pode establecer unha liña divisoria claramente entre o que nos chamamos galego e o portugués, e que o resto do mundo chama de portugués. Depois, evidencias, a análise, pareceme evidente que a situación é a que describiu, e necesidades. E aí, necesidades. A necesidade da normalización eu non a detecto na sociedade, infelizmente. Penso que a maioría da sociedade galega xa está comodamente instalada no castellano e o galego estorba máis que outra cousa. Mesmo as persoas galegofalantes, eu son profesor de filosofía e traballei 25 anos nunha desas bolsas que van ficando de galegofalancia aínda, pero as persoas falan con naturalidade, non sei, o que falaba aí un compañeiro, para eles é a fala, a lingua é o español, a que está por riba. E tamén un vai vendo, se permanece un tempo suficiente, eu tamén o podo ver na miña vila natal, aquí en Buego, aquí ao lado, onde o proceso de españolización comezou moito antes e é moito máis intenso. Pero un vai vendo como esa lingua de prestixio se vai permeando e vai sustituindo a pouco máis ou menos rapidamente o galego. Entón, penso que a necesidade de vivir nun país normal sentimos... moita xente sinte que vive nun país normal, que se chama España. A min gustaríame, vou morrer con esa frustración de non poder, de ser un estranxeiro de alguma maneira na miña terra, en fin. Pero, como dixo Pessoa, pois o Caetano Veloso, a miña patria e a miña lingua, podo ter unha experiencia máis ou menos próxima á normalidade se vou a Portugal, ou Brasil, ou outro país lusófono. É o que nos resta. Fíxome moita gracia que dixera que se podía ter presentado así, aquí, neste lugar, en Albornoz. Que en portugués é Roupán, e que é o apelido dun historiador co que Castelao tivo correspondencia, e nunha famosa carta de Castelao a Claudio Sánchez Albornoz expresou o seu desexo de que o galego evoluíse se confundise, usou ese verbo, eses dous verbos, co portugués. Tamén falou de Carballo Calero, de quen a señora é alumna, discípula. Carballo Calero, no final da súa vida, pois tendo feito o diagnóstico, tamén prescribiu e eran outros tempos, non existía internet, eran outros tempos. Cal era a receita? Evidentemente o galego ou é galego-castellano, ou sexa castellano, ou é galego-portugués, ou sexa portugués. Non hai outra alternativa.
Bueno, a cita, hai dúbidas de si el chegou a dicilo así exactamente, mas que exprime de forma bastante concisa o seu pensamento, non? Bueno, a cita de Castelao, bueno, todo o que fixo e dixo Castelao é fabuloso, iso da lingua universal, magnífica. El referíase ao esperanto, supoño. El falaba un pouco de francés, ou bastante, non sei, no diario de 1921, en algún momento digo, pois non sei tanto francés como pensaba, que falaba francés. Non tiña nada en contra de usar linguas francas de uso internacional. Gostemos ou non, o inglés e o latín dos nosos tempos, e non só para o mundo occidental, sino a nivel global, da China a Groenlandia. Isto é así, non vai mudar nos próximos tempos. Entón, esta anglofobía que moitas veces o discurso nacionalista galego traspasa o discurso nacionalista galego, a verdade é que a mí me incomoda bastante, porque isto é tirar pedras contra o noso tellado. Se algunha lingua nos pode axudar a facer o bypass e non ter que depender para todo do castellano, bueno, para além da nosa propia lingua, entendemos como unha lingua extensa e útil, como tamén usando palabras de Castelao, é o inglés. Entón, xa é algo que teño asumido porque se ve con moita frecuencia e hoxe tamén me pareceu ver que había un detalle aí deste tipo que non gostei. E depois, por último, xa a organización a que pertence a vostede, hai anos usaba unha normativa para escrever o galego que era a chamada normativa de mínimos reintegracionistas. Bueno, tiña o apelido reintegracionista, por tanto, o obxectivo final parecía que era, aínda que ficaba moito aquén do obxectivo, o obxectivo era a reintegración do galego no portugués, tal como quería Castelao, tal como quería Carballo Calero, e supoño que tal como queremos as persoas que realmente queremos que o galego teña futuro, non? Podemos ter diferenzas, cal sería a estrategia máis conveniente a seguir? Entón, a verdade é que moitas veces sinto saudades daquela norma, porque permitía expresar cousas que, bueno, a lingua empobreceuse en xeral moito, porque o castellano está moito máis presente. Vostede é unha excepción na cualidade lingüística, non só no galego, na súa cualidade lingüística, porque a maioría dos galegofalantes facemos moitas cesións en aras da intercomprensión. Dicimos silla en vez de cadeira, non é o meu caso tampouco, pero a maioría das persoas din silla, pasillo, infinidade de palabras falando e teóricamente fala galego. Se un analisa un discurso real en lingua galega, vai ver que aquilo de galego xa ten o 50% como moito. O que se fala na rúa, se se fala xa, é un creoulo, é un pidgin, un patuá. Entón, eu creo que Carballo Calero tiña razón, Castelao tamén, ata aquí debo falar e pido disculpas de novo. Pois, en primeiro lugar, obrigada pola súa intervención, como non. O único problema que suscitou ou abriu un leque de cuestións que merecerían tratamento xusto e adecuado. Castelao e Carballo Calero. Eu pídolle que lle bote, que dedique un minuto de pensamento a un facto absolutamente incontestável. Un Camões, moito tempo despois un Pessoa, un Eugenio de Andrade, unha Lidia Jorge, en fin, calquer da constelación literaria portuguesa ou da magnífica literatura brasileira, claro, en portugués tamén. Non tiveron ningunha deles tiveron que facer causa en absoluto do idioma, nen perder un minuto en estableceren un continuum entre a súa práctica oral, habitual, familiar, doméstica, social, pública, superestrutural en xeral, e o seu idioma literario. En troca,
todo autor e toda autora galega desde a Fundacional Rosalía de Castro, non hai, chegados mesmo aos nosos días, por activa ou por pasiva, non hai un só que non teña que facer explicación metaliteraria no sentido de metalingüística. Non por algo será. Entón, voltamos a unha sentenza de Carballo Calero perfeita, efectivamente. Eu, a parte de alumna e honrosa discípula del, son estudiosa de hai moitos anos da súa obra e con moitas ou variadas publicacións sobre el. E claro, hai unha sentenza fundamental. O galego, para viver, ten que sobreviver. Entón, iso non pon en causa, nen en dúbida, nen a necesidade de reintegración, nen a común pertenza a un diasistema do cal non é que sexa o galego elemento consanguíneo, senón que é elemento fundador, a matriz dese sistema lingüístico que hoxe ten no planeta unha territorialidade extensísima, é o galego. O galego da antiga Galaequia até terras de Coimbra, até a desembocadura do río Mondego e con penetración noutras áreas da Península Ibérica. É que, claro, provimos efectivamente de aí. Para desgraza histórica nosa, esa antiga unidade lingüística, cultural e política e patrimonial quebrou. Claro, e entón aí hai unha bifurcación non de lingua, nen de moitos elementos culturais, hai unha bifurcación obrigada política, que obriga efectivamente, ou que leva a que cada quen vai poder reaxir e vai poder autoorganizarse de maneira diferenciada. En Portugal, na monarquía correspondente, e nós, infelizmente, nunha desorbitación da política galega e de unha absorción ou de unha asimilación, guerra mediante, manu militari mediante, a absorción, digo, a monarquía castellana e despois a toda a Constitución ou artefacto do propio Estado español. Entón, en termos vulgares e correntes, para non que non me atribúa vostede nin ninguén afán en absoluto escapista. En termos vulgares e correntes, a solución hoxe para esa posesión e ese sentido de pertenza da lingua galega abonda coa indumentaria? Non, na miña opinión non, no meu xuízo non, porque o que sí sería fundamental, e eu levo toda a vida defendendo e na medida das miñas posibilidades practicando, é a naturalidade da leitura, do coñecemento e da difusión bilateral ou multilateral de todos os componentes nacionais e lingüísticos dese común sistema. Por tanto, que sería fundamental que aquí puidésemos ver con toda naturalidade, ouvir radio portuguesa, ver moito máis teatro en portugués, tanto de Portugal como de Brasil ou de outras áreas de lingua portuguesa, televisión exactamente o mesmo, literatura científica exactamente o mesmo. Todo isto é extralingüístico e todo isto necesita un apoio superestrutural e unha acción política fundamental. E, por certo, lenta no tempo. E por que lenta? Porque toda relación diplomática ou toda relación en termos igualitarios en política internacional ha de ser bilateral, en termos de diálogo igualitario e de beneficio mutuo ou de coñecemento mutuo. E aí, a común pertenza á Unión Europea e a globalización e o tipo de economía que la determina, en lugar de favorecer a común irmandade ou fratría, ou como que quixermos denominala, neste caso o máis próximo, Galiza-Portugal, o que fixo foi entorpecela. Ou eu
Efectivamente, podo poñer exemplos concretos dos artistas, escritoras, escritores, sendo eu estudante, non profesora, estudante, con quen puiden ter relación, e estudante en Portugal, en Lisboa, en concreto, con quen puiden ter relación directa. E, en troca, hoxe, iso diminuiu, ou é, aínda, mundos de costas viradas, quero dizer, esa suposta internacionalización da globalización non, en termos de coñecemento mutuo, non existiu en absoluto. E entón aí sería moi precisa, claro, é que é unha, para nós e para as nosas necesidades que o portugués non ten, é unha vantaxe fundamental. Agora, non por absorción ou asimilación imposta, sino por convivio igualitario. Eu, como galega, non teño, nen debo ter, endexamais, a menor autoridade para criticar ou para propoñer aos millóns de falantes brasileiros do portugués que tipo de formas de fonética ou de, inclusive, variedades lexicais deben usar. Non sei se me explico, de maneira que aí hai unha unidade intrínseca que é unha unidade xenética e é unha unidade tipolóxica. Tipolóxica significa o que son grandes caracteres estruturais que por convención científica usamos para definir o que é efectivamente unha lingua diferente de outra. E aí a comunidade é total. E despois, a partir de aí, claro, as diferenzas, pero diferenzas non só que poden ser perfeitamente salváveis do ponto de vista gráfico ou da intercomunicación, por unha banda, mas por outra banda, claro que son diferenzas impostas polo ponto de partida sociolóxico ou sociopolítico particular. Entón, o portugués en Portugal hoxe, que diferenciación hai? Vertical, pero non de anomalía, non de diferente lingua. Vertical, digo, do ponto de vista social, de rexistros máis cultos ou máis populares, é dicir, unha diferenciación de clase, pero non outra, porque a lingua efectivamente é común e a lingua ten garantido ese seu continuum. E nós non. E, finalmente, a españolización galopante, sí, pero todo iso estaba xa non tendo sido conxurada, porque levamos décadas, moitos anos de retraso, e non só de unha política lingüística ineficiente ou pasiva ou desidiosa, non, senón abertamente contraria ao galego. E entón, lóxicamente, as consecuencias son negativas. Mas a pregunta para ti, para min, para todos e todos que estamos aquí é a seguinte. Ben, mas iso é reversible ou non? Pois eu coido que sí, que é reversible. Naturalmente, con moito tempo. Que é un proceso doado? En absoluto, claro. Agora, existimos, verdade? Existimos. E non somos menos minoría, ou non somos menos asquellos que pensamos que o proceso reversible é favorável ao galego dos operantes no sentido contrario. E entón, pois, aí estamos. Ou procuraremos estar, vamos. Ben, pois con esta idea... E obrigada pola túa intervención. Con esta mensaxe optimista, reversible do proceso, finalizamos xa, porque xa cumprimos a hora. Moitas grazas, moito obrigados, sentímonos moi obrigados a nosa relatora, a Pilar García Negro, pola súa participación, e a todos vostedes, moitas grazas. Retomamos ás 8 da tarde co seguinte relatorio. Moi amáveis. Moi ben. Gracias.